para o galego. A iniciativa Vitaminas para o Galego diríxese a todas as persoas que falan en lingua galega e a todas aquelas que o aman. Polo tanto, que a chegar á inmensa maioría da poboación de Galicia. Quero contribuir a que o idioma propio de Galicia aspira a un rango social de normalidade. Preocúpame a situación da nosa lingua diante do descenso no seu uso. Manifesto que a día de hoxe o uso no futuro do noso idioma non está asegurado. No século XX a lingua galega era falada en espontaneidade e regularidade, mas nas últimas décadas os estudios científicos e mesmo unha sinxela observación constata o descenso no seu uso. Apela a todos os cidadáns de Galicia, aos que viven aquí e aos que residen fora, porque a presenza do galego, a súa extensión, a súa normalización, depende da vontade do corpo social e das actitudes positivas e activas ao seu favor. Afirmo que o desfrute cultural é unha necesidade básica, só despois da alimentación, a vivenda, a sanidade e a educación. Asumo a observación do filósofo Eduardo Lourenço, segundo a cal a cultura non é un fin en si mesmo e por iso defendemos unha cultura vocacionada para a felicidade. Pero a cultura non existe en abstracto, está vencellada ao territorio, a comunidade humana que habitou e que habita na zona determinada do planeta onde se desenvolve, porque a universalidade parte do local, do próximo e cercano. O galego non é un medio para comunicar con público consciente e amplo. Por iso queremos reforzar os medios de comunicación en galego, coa creación efectiva dun espazo galego de comunicación, como plataforma de defensa da identidade común, un espazo que promova novas fórmulas de presencia da lingua e culturas galegas en Europa e no mundo, e antes de nada en Galicia. O galego necesita vitaminas. A campaña recaba con urxencia a colaboración de todos. Quere facer patente a necesidade de axudas, medios, apoio e soporte para o idioma galego. Pretende implicar a moitas entidades e sensibilizar as persoas, ao pobo, para revitalizar o idioma e garantir a súa transmisión interxeracional. O galego precisa moitas vitaminas. O país necesita como auga de maio contar con medios de comunicación que empregan o idioma noso. Tamén os contrastes urbanos, ali onde presenta a máis febreza. Vitaminas para o galego pretende visibilizar os medios en galego, boa parte deles de carácter comarcal. Procuramos, ademais, vías de financiamento que garantan a súa sostenibilidade e o traballo digno dos seus profesionais. Galicia quere información de proximidade en galego. Más media que no século XXI difundan o prestigio do idioma. Altofalantes que ensinen a nosa visión do mundo. Peten as conciencias e fagan visible a sensibilidade